Estamos xa na recta final de noso tempo de programación local, Radio Líder Santiago, aquí na 97.7, mitade do mes de abril. Imos recibir a un dentista empresario que nos está chamando poderosamente a atención, sobre todos aqueles que nos vemos pola zona do Chus, pola zona do Sarela, aqueles que xa temos unha idade que nos achegamos a ese punto precisamente para bailar e demais a discoteca o Sarela, pois nese punto, ai non, o Carón, por aí, pola zona. Ese é outro Sarela. Ese outro Sarela? Claro, este en Vista Alegre. Ah, vale. É verdad, porque ese é o Sarela, claro. Ese é outro Sarela, vale. Claro. Pois na zona de Vista Alegre sí, está o Hotel Luar do Sarela. Do Sarela. Aí está. E temos aquí pois o seu dono, propietario, xerente, bueno, ¿no? Un pouco por aí. Tocoulle así. Tocoulle así. José Manuel Pose, benvido. Sí, hola, bons días. Dentista. Sí. Dentista metido nesta historia dos hotéis agora, como... Sí, pois mira, isto é de fai moitos anos, cando che di un compañeiro, non podes ter todas as semillas nun... Hai que repartir. A cesta dos ovos tamén, non? Nunca se sabe como vai ir o futuro. Tal, sempre ando me metendo por aí en cousas, para non ter solo vivir da clínica, entendes? Bueno, tamén, é dicir, meus pais tuveron comercio, eu traballaba de pequeniño no comercio e para min é sempre o do negocio, o trato ca xente e tal, gostame moito. Na clínica moi ben, porque levo casi 37 anos traballando, son profesor tamén da facultade en odontoloxía, e nada, comprei un muiño a un compañeiro, a un dentista tamén, que era un muiño do Sarela, costoume moito, e dixo, joder, cómpramelo Manel, tal, dixo, pues, Vítor, voucho comprar. E comprei un muiño con miña irmán, que temos unha empresa a medias, e a verdade que non sabía que facer con muiño. Primeiro, casa para meus fillos, non podía ser, porque pensei primeiro compreino para a vivienda. A verdade que me gustaba moito ao lado do Sarela, unha extensión de 4.000 metros cuadrados, todo de terreno, ao lado do río, con un canal moi bonito. E dixen, bueno, pois vou facer un tal. Vou ao Concello e dime, non pode ser vivienda particular. Xa empezan as historias. Bueno, era así. Ao ser muiño, tiña que ser... Vale, porque está catalogado como... Catalogado, además está catalogado, tal. Pois ten que ser para negocio. Dixen, bueno, pues vamos a pensar que negocio montamos. Estuvo parado, empecé a rehabilitalo, eu personalmente, é dicir, busquei o meu arquitecto, verdad, que foron dos arquitectos distintos. O primeiro arquitecto dou unha idea de montar un restaurante. A verdade que en aquela época eu tiña un amigo que tiña montando un restaurante antes da pandemia, 8 anos antes. E dixo, vamos montar un restaurante. Falín con varios compañeiros, con Esmí, por exemplo, que era profesor de odontoloxía. O fillo había marchado, e depois tal, falei co pai, joder, Esmí, mira, por que non metemos o teu fillo ali no restaurante? Pois, dame idea. Depois xa o fillo montou este novo que ten, que non sei como se chama, que está moi ben. Que lle digo a todo o mundo que vai ali, porque o pai é moi amigo, está moi ben. Fui así, e ao final, vamos montar un restaurante. Un restaurante, xa estaba clara a idea do restaurante. Proxecto aprobado, empezamos as obras do restaurante. Vale. Como Desmí non pudo ser, pois falei con algunha persona máis, e pois díxome outro compañeiro que tiña un restaurante grande. Díxome, mira, casi voucho levar eu. Dixe, pois fazme un favor, o propietario quero ser eu, ou ser negociante, non, o propietario son eu, e depois arreglamos e tal. Veo a pandemia, foi un negocio moi mal. E aí empecé a pensar, do restaurante, xa me dicía a miña muller, Manel, non te metas en isto, porque un restaurante complicado, tal, pero se encontras en unha persona, ben. Olvidámonos do restaurante, empecé a ver cabañas, empecé a ver por aí en Carnota, eu son de Santa Comba, vivo aquí moitos anos, pois son de Santa Comba, joder, pois Carnota que hicieron unhas cojonudas, tal, fun a visitalas, depois fun as de Valarés que están preciosas, depois farei con Picallo, que me levou moi ben con él, e digo, vente aquí que te enseño o faro, tal, empezou a reventarme a cabeza. E despois, por Costiña, que me levou moi ben con Manuel e con pai, e dixenlle, joder, vos como fixe aquí? Pedimos aí uns créditos líder, lever, de tal, e dixo, bueno, pois mira, vou investigar, non? Vou investigar como isto. Primeiro vou a ver se no terreno podemos meter cabañas. Vale. Porque era o terreno protegido por Aguas de Galicia, tiña o canal, era propiedade nosa, e depois tiñamos o de patrimonio. Preguntamos no Concello, axudaronme moitísimo aquí no Concello, en Santiago,
dixeron, bueno, pois, como ti tes o muiño, tes as cuadras e tal, son 400 metros, ti podes, inda que sea zona rural, non sei como se chama, ti podes montar a maiores pois 200 metros cuadrados de aumento de tal. E dixen, poden ser, por exemplo, cantas cabañas ou algún invento podemos facer, ou glamping, ou destas que veñen xa prefabricadas ou tal. Como podemos facer? Dixeron, mira, o arquitecto do Concello, poden ser seguramente 5 ou 6. Bueno, había posibilidade. Había posibilidade. O que fixemos foi, o que... Pero fixenou todo, claro, nin empresa ni nada, que te imaginas. Todo ti? Sí, porque son así un poquinho justo un cabezón. Hai outra cousa tamén, claro, se lle dou todo isto a unha empresa, son un 20 ou un 30% de todo, tens que pensar que só o proxecto foron máis de 25.000 euros. É dicir, que só empezar a funcionar isto, empezaches con 70.000 euros sin facer nada. Entendes? É dicir, que claro, pois eu son particular, non me gusta pedir créditos. Outra cousa que teño destos dos vellos que se eu teño 100, podo pedir un crédito de 150, pero non fagas como fai a xente ahora, pois me vou a un piso de 500.000, pido el coche, la moto e demais, e gano 2.000 euros. Non, filliño, é dicir, non che enseñaron na casa, non tu veches comercio na casa. Consecuente co que... Vale, pois... foi así a historia, fixeron, pillei un arquitecto, que era un arquitecto que tiña de man, Antonio, cojonudo, e a muller, que teña un estudio en Coruña, levo moi ben con eles, son pacientes da clínica, vouche facer un estudio, tal, e fixemos un estudio, e vimos que era un proxecto de casi 500.000 euros, entendes? Preguntín, animoume moito o da subvención, que eu tampouco son de subvencións, non estou de acordo moito, pareceme ben, pero tampouco abusar das subvencións, hai que, decir, se xa teño un negocio e tal, pois, bueno, pero, xa que fai todo o mundo, dixe, vou probar a subvención. Vou probar. A ver, presentamos a subvención tal, e deronnos que en principio era un 40%. Claro, un 40% sobre, en principio eran 400.000. Eran 160.000 euros, dixo, pois, mira, inda que me empeño un pouco que pida un crédito e tal, e con un pouquiño que teño, pois eu penso, e además gustaba moito porque tendes que vir a calquera, eu digo, inda que veñan só dar un paseo. É moi bonito, é moi, é dicir, está ao lado de Baleato, que ten ali o de fisioterapia, e non hai nada máis, entendes? Hai unha cuadriña de porcos, que huelen mal, que temos que tal, pero é moi bonito, é para pasear tranquilo. Queda mesmo no camiño do Sarela, que eu fago moito en bicicleta ou andando. Eu vivo en Carmen de Baixo desde fai 40 anos e paso Sarela por ali, entendes? Pois teño un gran cariño. O paseo meu dos domingos é o Sarela para arriba e para baixo, que a veces chamo a de medio ambiente ao concejal de hora que era protéxico antes, e conozo Xuso, e digo, Xuso, joder, venme a cortar os árboles, que se portan moi ben, e digo, Xuso, coño, moi boa persona, axudoume tamén en certas cousas e tal. Ainda non inaugurei porque ainda non temos, xa che contarei. Bueno, que me tal. Fixemos o proxecto e aprobaron. É dicir, que sacamos a subvención, a sacar a subvención, pois mira, vou a aceptar, falei con miña irmán, como vamos a medio, pois mira, vámonos a meter en isto. Aprobaron a subvención e tiramos para diante. Isto era 2020? Non, isto foi... vamos a empezar. Depois de todos os proxectos, pasou a pandemia, 2022, 2023... Estamos no 2026, abrimos en abril do ano pasado, empezamos as obras en enero do 23. Vale. Solo tiñamos 9 meses para acabar as obras. Un proxecto desta envergadura. Claro, porque as subvencións danchas de tal maneira, cumplindo os plazos, eses plazos son 9 meses. Despois, aparte disso, unha das cousas tamén tens que coller 2 traballadores aí, entendes? Claro, porque para a promoción de empleo, iso moi ben. Cumpliches? Non, espera, empezamos cas obras, porque isto é unha historia para escribir un libro. Empezamos cas obras e de repente ti buscas hoxe en día personas e non tes, entendes? É dicir, que eu tiña meu albañil... Para a propia construcción en sí. Eu tiña meu albañil que me fai toda... Eu nas clínicas, na miña casa e tal, teño un albañil de confianza que me busca arreglar... Eu olvidábame de todo. O albañil en marzo subilouse e díxome, Manel, non che podo seguir co tema. En marzo, tiña de marzo a noviembre para facer todo. E
dixen, pois vamos a perder os 160.000 e se non me dan esa subvención, o bueno, a mellor pido diñeiro, pero a mellor non me animaba tanto, vou non conseguir, a ver como fago. Estamos metidos en BNI tamén, aí na clínica, nos dos BNI, que a verdad que eu levo 15 anos en BNI, son dos primeiros que estuvo aquí no proxecto, e conozco a todo o mundo e tal, e ora xa non vou eu, porque me costa moito a 7 da mañán, e manda meu fillo a Félix. E fui Félix, e portáronse moi ben, falou con Reteco, entendes, co dono, e dixo, Manel, non hai problema, que te busco yo, como tal. Falei con o carpinteiro, outro que había en BNI, entre todos os de BNI do grupo de meu fillo, vamos che botar formou o seu equipo e botaron mamá, e aí empezamos a traballar, e despois había outra cousa que eu xa un ano, é dicir, 6 meses antes, cando pensei que iban a ser cabañas, empecé a buscar cabañas, por aí busquei en León, o meu carpinteiro Suso, que teño aquí, que é de carpintería, como é Suso, é daqui de Davacolla. Non chas podo facer, Manel, non chas podo facer, porque teño tanto traballo, que dixen, joder, Suso, pero tiresme que facer as cabañas, bueno, pero non podo, vale, así que non podo as cabañas, busco por internet unhas en Burgos, e así que aquí casi en Galicia non, e de repente encontro que chova, que digo, hostia, que chova, estos que Carballo, como fan cabañas en Carballo? E dixen, bueno, vou mirar. Mirei, non eran de madeira, pero un tipo máis ben nórdico. Depois, se non é Luar do Sarela, entras na web, ou mirei no móvil que eu paguei o meu, e viras o tipo de... Busca aí, de verdad, que distintas son. Son nórdicas, luardosarela.es. Miras aí como son. E falei con Fran, que non conocía de nada, e digo, mira, vente por Carballo, enseño xas que teño, os tipos que hai, precios e tal, eso dai. Que son distintas, son moi bonitas, pero claro, para... Chulada, Sí, pero sabes cal é o problema? Que non son todas de madeira, que, por exemplo, teñen algo de prefabricado, e o que é, al ser protegido, patrimonio, empezoume, e hasta o abogado dixe, non sei se teremos problemas, e fun a xunta a Fran, que Fran Pallas ganou este ano o París-Dakar non, competiu de motos eléctricas e ganou o París-Dakar deste tal, levei moi ben con el, e díxome, favoche seu Manel, chegamos a un acordo de precio, bueno, ao final podemos por 5 cabañas, 5 cabañas e a rehabilitación do muiño, a rehabilitación do muiño, aí hai 2 habitacións, que serían de pedra, poderás ver depois tamén na agua, que están, a verdad, quedaron moi ben. Paso o muiño por debaixo, pusemos os cristales, dese agua. O explicaches moi ben, a xente está facendo ese relatorio de vivenda que non poido, restaurante que ao final se foi caendo, e de repente unhas cabanas que son moi orixinais, e que te contacto, realmente, o agora, o presente e futuro, é o contacto coa natureza a un tiro de pedra do centro neurálxico de Santiago de Compostela. Ti podes mirar, por exemplo, abrimos o que máis traballamos é con Booking, temos 9,6, número 1 en Santiago. Sí, xa con 400 e pico. Os que poñen todos levántome pola mañán e ollo os pasariños. E vou ao río e vexo por ali unha troita ou vexo por ali uns sapos. E así que, entendes? Tens que pensar que desde ali son 15 minutos andando a catedral. Entendes? Bueno, sigo, non, pero teño un rollo que me medo. Quedan 10 minutos para rematar, non? Pero veño outro día. Pero que moi interesante, moi interesante. Non, pois sabes que gústame contalo para que a xente que se dedica a outras cousas, que moitas veces pides... É que non era o teu, o sea, pero por moito que te gustase así aprender e tal... Xa, pero por exemplo, eu chego a casa, os que somos un poquinho imperativos, poñeme a facer cousas e tuve entretenido un ano, rompíme a cabeza, moito. É dicir, Fran, depois Patrimonio díxemo que esas non estaban adaptadas, que non se podía. O que pasa é que tamén en Patrimonio buscaronme a maneira, dixeron, mira, se teñen que estar 30 metros separadas. Tiñamos un primer plano que estaban dunha forma. Mais xuntas e demais. Teñen que estar a 30 metros... Vale, unha da outra. No, do que sería o muiño. Entiendes? Porque se lle quitas o que é o muiño en sí, pois rompes patrimonio. E a verdad que pensamos que iban quedar peor e quedaron mellor. É dicir, están como se foron aldiñas separadas, as 5 ali todas xuntas, e vese un muiño moi bonito. Rehabilitamos as
o que eran as cuadras estaban todas tiradas e tal, e fixemos tamén un proxecto que quedou moi ben, que pensamos que ainda non está aberto, que ahora en este momento temos as 5 cabañas e as 2 habitacións do Muiño. Isto levan desde abril. Vale. E agora a xente, non hai desayunos, eu mando ali a don Manuel, que está ali un restaurante, mando ali ao meu amigo da Estrella de Galicia arriba, e de tomar ali o café. Pero penso que vamos a abrir ahora, facer unha especie de... O que me asesora en isto é John, o do Tertulia, que é moi amigo meu, que podo nombrar tamén, que me axudou moito, que ten tamén o Galo restaurante. E eu recomendo a todo o mundo, para min somos irmáns. E animoume moito, estáme botando unha man, e vamos facer a despensa do Sarela, ahora, vamos a chamar, donde será un tipo restaurante, máis ben, de viñiños, unhas tapas, para isto que se leva ahora tipo tertulia, pero ali, entendes? Sería para un horario, por exemplo, de 10 a 10 da noite, pois cerralo para que siga, e máis ben un pouquiño con cuidadiño, entendes? Non para ser a taberna dali que me di barato, que ben que temos un bar para tomar café barato, joder, está ben para fora, pero con tranquilidade. Este é o proxecto que en teoría xa está todo, estou facendo xa o bar en sí, teño que falar co Concello 4 cousiñas de permiso, e penso que para junio, para julio podemos... Ahora, Ainda non inauguramos nada, porque xa paguei todo, o pagamos miña irmán e eu, e a miña familia, depois do proxecto eran o 40% e por problemas só nos deron o 30%, porque non cumplimos certas cousas, pero é lógico, entendes? Pero, bueno, ainda así foron 30%, a verdad que foi ben, axudounos. O único problema tamén que tuven que ter aos traballadores durante 4 meses sin traballar e telos contratados, pero son cousas das subvencións. Vale, e agora, xa che digo, vamos a abrir o que sería a despensa. A despensa do Sarela. E non está inaugurado, que quero facer unha boa festa, que veñan o presidente da Xunta, Alfonso, que é amigo meu, que veña Goretti, pero vou chamar a Suso, porque non conozco a Goretti, que chame Suso, que conozco a Suso, para que veñan todos. Pero o Concello teme que dar a alta definitiva que levo esperando desde outubro de 2024, non é por nada, que se porta moi ben. Depois, é dicir que... Falta ese fleco, entón. Falta nada máis, a último tal, que me den a bendición, xa podemos inaugurala, pero non podo inaugurar porque a veces chamáronme, por exemplo, os de Agader, entendes, que se portaron moi ben tamén, mira, inauguramos xa, no, que este todo en regla, imagínate que chega Alfonso Goretti, ten un esguince de tal, e non teño... O fleco final, o papel, xa o documento para poder... Boas observacións en Booking, está funcionando xa. Está xa no día a día de... Por exemplo, empezamos en abril do ano pasado... Hai un ano, xusto. Un ano xusto. En maio, tens que pensar que son 7 habitacións, vale? Donde hai habitación doble, 2 adultos, 2 nenos. Vale. E foi... O que ten Santiago, que arrastra moitísimo, tamén hai que pensar que son de 1 a 2 noites. Venche algún inglés, algún tal, estranxeiros e alemáns que veñen bastante, e eses quedan xa mellor unha semana inteira. Pero suele ser fin de semana, un día, 2 días... 2 días, porque a xente ven a dormir a Santiago e o camiño, que era outra cosa que había que facer co turismo de Santiago, intentar, pois digo eu, a parte da catedral e do tal, o Sarela é precioso. Decir que a xente que se quede un día máis é que veña a dar un paseo polo Sarela, cunhas bicis, entendes? Ou que vai á Cidade da Cultura e facer é dicir, que non sea solo o Concello. Se a Xunta se ten controlado que é o camiño, pois o Concello ten que xa se fai, pero ten que implicarse máis en enseñar o Sarela, enseñar a Playa de Santiago. Entendes? Ali os veciños, que empezo a falar cos veciños, joder, teño fotos que no ano 23 en esta zona do río do Sarela viñas a bañar todo o mundo, e traían as merendas e pasaban todos os domingos, como facíamos nós de pequenos, cando íbamos á praia cos nosos pais, pois este rollo, entendes? Recuperalo e potencialo. Mira, fomos quedando sen tempo. A pregunta foi como creo este proxecto. Outro día vimos falar outra cosa. Outro día falamos de outro asunto. Que interesante, dicíache, perdona, que por exemplo, que nós somos pequeniños e tal, é familiar, pero un poquinho bonito, pois en maio empezou tal, pero depois fui junio, julio, agosto, setiembre e outubro, todos os días funcionando todo a tope. Cheo. Sempre cheo.
Chega noviembre e non hai turismo. En noviembre dache para pagar a agua e a electricidade. Despois, decembro, empeza un pouquiño pouco, alguna a data funcionar. aí e tal. Xaneiro hasta mediados. Febreiro un desastre. Sí. Si vale a pena casi pechar, non o pechas porque Bueno. como cerran outros hoteles Claro. e nós somos familiares e temos poucos empleados. O Pois recoller mira, un pouco aí. o que recolle baixa os precios Semana moito. Santa como foi? Semana Santa moi boa, agora empeza de novo, entendes? Abril de novo, ben, Agora xa para varios, sí. Esperemos que o aeroporto non influya moito e que, bueno, influirá, pero bueno. Teño ganas de visitalo, un día Estás invitado. Sí, nos achegamos. Vouche deixar o meu teléfono. Perfecto. Ti non pagas. Bueno, Bueno, pues están facendo entrevista por tanto Bueno, ben. vale. Bueno, invito os de Radio Líder a vir unhas fechas que non estean ocupadas, vale, podes vir. pois Sí, iremos, quedamos a ahora verdade cos que sí. datos, que é bonito e vinde saberlo. Que guai. José Manuel Pouse, o director Pose, que non sei que dixen, Hotel Pose. Luar do Sarela, próximamente a despensa do Sarela, que é ese complemento que fai moi atractivo este hotel dosarela.com, me dixo. No, ese é o... A páxina web onde a a xente pode entrar, non? Si entras www.luardosarela.es luardosarela.es. España, Vale. aí estamos. Vale, luardosarela.es. Eso. Unha chulada. Graciñas, señor Pose, por vir. Graciñas. Falei todo.